A Garda Civil investiga un crime cometido nas últimas horas. Os axentes recadan probas para saber quen matou un veciño duns 50 anos que apareceu esta mañá preto dun hostal no que tiña alugado un cuarto. O corpo do home, que recibiu varias coiteladas, apareceu nun vertedoiro. Era unha persoa moi coñecida en Mondariz e outros concellos próximos porque traballaba no cuidado e na roza de Leiras. O cuarto número 3 dun hostal de Mondariz converteuse nunha verdadeira carnicería. As pegadas de sangue xa seco salpicaban o todo, incluso fora desta habitación, e foron as que alertaron dun crime brutal, acontecido case unha semana antes. Na nosa mesa de hoxe, a forense Berta Rodríguez. Hola, hoxe temos un caso interesante para a conciencia social. Para a conciencia social, claro que sí, Berta. E o xefe de homicidios da Policía Xudicial de Pontevedra, Rubén Penín, que ademais este caso é moi especial para ti porque foi o teu primeiro homicidio. Como resumirías? Cal é a esencia desta investigación? Bueno, pois é un crimen que non ten un móvil realmente, porque esa persoa non fixo nada malo a ninguén, entón pois foi unha morte gratuita, por decirlo de unha maneira. Había un home que estaba no lugar equivocado no peor momento. 17 de xaneiro de 2021, Mondariz. Nun hostal da vila viven varios residentes de longa estancia. Non son hóspedes de paso, son persoas que fixeron destes cuartos un verdadeiro fogar, e da rutina compartida un xeito de vida. A cociña común, as conversas do corredor e a seguridade de estar na casa. Entre os hóspedes está José Luís Faro Fernández, de 44 anos. Leva tempo aloxado ali, preto de 20 anos. A súa é unha vida discreta, sen sobresaltos, ata que ese domingo se esvaece sen deixar rastro. Cando a noite cae sobre Mondariz entre o 17 e o 18 de xaneiro, alguén irrompe no cuarto de José Luís. Non hai un aviso inmediato nin unha chamada de auxilio. O home recibe entre 80 e 90 puñaladas. É un ataque repetido, persistente, sen posibilidade real de defensa, cunhas paredes como únicas testemunhas. Xa sen vida o seu corpo é trasladado a un anexo do hostal, un alpendre lóbrego onde entre cascallos permanecerá varios días oculto. 5 días despois da desaparición, o achado do corpo de José Luís quebra a normalidade deste hostal humilde. A Garda Civil activa a investigación e pronto saen á luz problemas de convivencia que enfían o camiño. Os axentes tratan de recompoñer movementos, de situar persoas do círculo do morto. Precisan saber se o falecido coñecía que estaba en perigo, pero sobre todo, quen o visitou aquela noite no seu cuarto. E o tempo corre. Hai un asasino solto. Un asasino solto e unha vítima na habitación do hostal que fora o seu fogar durante 17 anos, Urso. Pois sí, porque José Luís Faro, que como se chamaba a vítima, chegou a ese hostal recomendado por unha persoa, fixo dese hostal o seu fogar, e hai que decir que non é algo tan raro, hai homes... É dicir, no ámbito rural, aquí temos unha familia numerosa, 9 irmáns, e de repente un di, bueno, pois eu vou me independizar, non quero facer a miña vida construindo un fogar ao feito tradicional dunha familia, sino simplemente vivir só, o que se chama un solteiro de fora de casa, e buscou un hostal. Claro, el non tiña parella, non tiña, digamos, fillos, escolleu vivir nese hostal do que fixo o seu fogar, e tiña unha relación ca dona familiar, comían xuntos, desayunaban xuntos, é dicir, facían... E logo el desarrollaba o seu traballo, pois eso, hoxe de xornaleiro, mañá... Traballaba moitas veces para o propio concello, é dicir, unha persona plenamente integrada, con unha vida social amplia, moi querido na vila, todo o mundo falaba maravillas del, tiña moi boa relación con toda a súa familia, é dicir, unha vida... E seguía mantendo contacto cos irmáns, ainda cos irmáns seguirán na aldea, pois eso. E ademais tiña 9 irmáns, non? Unha familia bastante extensa. Rubén, ti que coñeces tan ben este caso, claro, pode chamar a atención que unha persoa leve 17 anos vivindo na habitación dun hostal, pero que había moi bo rollo. Sí, a verdade é que incluso quedaban para ver a televisión, comer, xantar, bueno, facían vida familiar no hostal, había máis persoas que levaban bastante tempo residindo ali, entonces non era nada raro.
E máis era un lugar totalmente tranquilo non que nunca acontecera nada malo, non? No que eu entendo que José Luís se sentía pois completamente seguro. Era un entorno de seguridade para él. Sí, é unha vila tranquila, non ten sucesos habituais, é unha poboación non moi elevada, non suele haber incidentes. Pois este home viveu 17 anos, nada e menos, entre 4 paredes que pasaron de ser un fogar ou escenario do seu propio crime. José Luís Faro Fernández, máis coñecido como El Cabra, tiña 44 anos. Levaba case 2 décadas vivindo nun hostal de Mondariz. Para moitos veciños pros que traballaba como xornaleiro, era xa unha presenza habitual no establecemento. Un home discreto, de vida sinxela, que co paso dos anos fixera daquel lugar o seu fogar. A súa rutina transcorría con tranquilidade entre os cuartos do hostal e as rúas da vila. Non era unha persoa especialmente coñecida máis alá do seu círculo próximo, pero quen trataba con el describío como alguén reservado ao que non lle gustaban os conflitos. Durante máis de 17 anos, José Luís compartiu espazo con outros residentes que, como a él, atoparan no hostal un lugar onde vivir. Unha convivencia longa, marcada ás veces por discusións sen importancia ou tensións cotiás. Nada que fixese imaginar que aquel lugar no que levaba media vida acabaría converténdose no escenario do seu final.